A propia lei trans en España, que eu lina, aínda que non lembro exactamente, cando fala de identidade, de xénero, expresión de xénero, fala da vivencia interna da persoa, e fala iso da expresión, é dicir, na forma en que ti te expresas, na que ti máis aló de que te vistas. Si, eu creo que paga a pena pensar nisto. Isto é psicopolítica, e está recollido nunha lei. Están lexislando sobre a túa vivencia interna. Cando a escola colle eses protocolos, que aquí son do PP, vouno repetir, que din que a crianza que teña que no xogo ou que teña unha expresión de xénero que non se corresponde co sexo asignado, está poñendo o corpo docente do país a administrar os comportamentos e a expresión da infancia.